Estou en Aveiro diante dun destes canais, do Canal Central. Repare na agua. Na outra empresa avanza devagar, encontra o seu nivel e deseña curvas suaves como se fosen feitos con regua e con paso. Hai séculos que é así, e sempre que ollo para isto penso na mesma idea. A idea con que há anos nasceu a Proportione. É que quen dirixe unha empresa non compra e transformase ao digital. Os que dirixeis unha empresa comprais crecimento. Ninguén aproba un proxecto para ter unha nova ferramenta. Realmente o aproba para que o negocio crezca. E, no entanto, a maior parte das transformações acaba con unha ferramenta instalada e un negocio que crece exactamente o mesmo que antes. Cústanos dicilo e en poucas palabras más é isto. Non se consegue crecer a base de campañas. De certeza que coñece a historia. Un plano estratégico de 200 slides que ninguén volta a abrir. Un sistema novo que 3 meses despois ninguén usa, porque a antiga folla de Excel de sempre é máis rápida. Un proxecto de 18 meses que a mitade do camino xa non responde á realidade. Ninguén chama isto un fracaso, mas o negocio non creceu. O crecimento que dura, o crecimento orgánico, o crecimento natural, non se parece a aquele gráfico vertical que as consultoras deseñan na primeira reunión. Parécese moito máis con isto que teño detrás de min, con a espiral, como a espiral da Divina Proporción, a espiral áurea, o número de ouro, o 1 con 6,18, que aparece nas conchas, nas follas, na propia agua, cando se move sen presa. É un crecimento que en cada paso asenta no anterior antes de dar o seguinte. Non há saltos, é por iso que non há traumas. E daqui ven o noso nome, Proportione, do libro da Divina Proportione de Leonardo da Vinci e Fray Luca Pacioli. Mas a proporção soxiña non chega. A nosa diferenza é simples de dizer, é máis difícil de copiar. É que nós integramos as persoas no proceso desde o primeiro día. Non levamos as persoas á mudanza despois de tudo xa decidido. As persoas que vão sustentar o crecimento deseñan connosco desde o inicio. Primeiro, as persoas. Despois, a estrategia. E só o fin, a tecnoloxía. Quase toda a xente faz ao contrario. É por iso que, cando o contrato termina, o crecimento vaise embora con o fornecedor en vez de ficar dentro da empresa. Há quase sempre unha sorpresa. Cando ollamos con calma,
As ferramentas que a empresa ten costuman a cobrir boa parte do problema. Reordenar o que xa existe é máis barato e máis rápido que deitar tudo abaixo e voltar a comenzar do cero. É tamén por isto que os nosos proxectos custan bastante menos, entre 40 e 60% menos do que os equivalentes das grandes consultoras. É a intelixencia artificial. Que nos vas dizer da intelixencia artificial? A intelixencia artificial non faz crecer un negocio sosiña. Amplifica o criterio de quen decide. Se nese criterio o que ela multiplica é o ruído. Por iso traballamos como unha regra simples. Unha persoa define o problema. A máquina faz o traballo de volumen. E unha persoa revé e asina. 20, 60, 20. A tecnoloxía no medio. O xuicio humano sempre nas pontas. O noso framework de traballo chamámoslle o 20%, 60%, 20%. E a persoa traballa ao inicio na creatividade, na idea e ao fin. Nada máis por hoxe. Moito obrigado por ficar aquí. Vamos continuar máis adiante con outros podcast ou vídeos como este. Até xa. Sou Xavier Cuervo e isto é Proportione. Proportione.pt